Disculpas. Bueno, boa tarde. Disculpas por estar arrancando o trebello, porque pasar da mesa aquí non dá tempo a facelo todo. Bueno, en primeiro lugar, pedir disculpas pola premura co que se suscitou o aprazamento por unha cuestión de índole persoal que impide que podamos estar ata máis tarde, por iso decidimos aprazar esa primeira pregunta. Bueno, a pregunta que plantexamos é unha pregunta que, aínda que sinxela no seu plantexamento, conleva detrás unha pregunta profunda sobre as medidas, as consecuencias, as actitudes e as políticas que ten pensado plantexar o goberno galego respecto das execucións hipotecarias, dos desafiuzamentos que se dan no país, non? A pesar de que se ten plantexado casi con un certo carácter triunfalista a situación dos desafiuzamentos no pasado pleno por parte dos voceiros do Partido Popular, o grupo maioritario da Cámara, a realidade é ben distinta, non? É que o ano pasado se pudo demostrar que cada día sete persoas, sete familias eran desafiuzadas da súa cansa e se pode demostrar ademais que de esas sete desafiuzamentos diarios un 75% eran de vivendas e a maioría deles de vivenda habitual. A pesar de que parece que o foco mediático agora se sigue plantexando en outras situacións e non é noticia ou non é noticiable a situación dos despexos no país, todos os días se siguen a dar estes dramas familiares. Incluso os últimos datos deixan moi claro como hai un incremento moi importante dos suicidios no país e no conxunto de estados vencellados á situación de pérdida de vivenda, non? Estamos, polo tanto, no que podría ser un estado fallido porque non é capaz nin sequera de cumplir a súa Constitución, non? Hai que recordar que a Constitución deixa claro que a vivenda é un dereito, pero este estado é incapaz de garantizarlles a vivenda aos cidadáns que residen neste país e se está utilizando a política para convertir o que debe ser un ben de interese público como é a vivenda e, polo tanto, un lugar onde as familias poidan vivir dignamente como un ben de carácter especulativo, non? E tanto así que, mentras hai persoas que non poden pagar as súas vivendas e son despexadas por aqueles que provocaron a crisis, entre eles as entidades financeiras, pois hai organizacións, colectivos, empresas que acumulan decenas, centenas, incluso millares de vivendas que están vacías nos moitos casos, non? Polo tanto, estamos ante unha realidade de milleiros de vivendas vacías, pero ao mesmo tempo milleiros de familias que non poden ser atendidas por parte da Administración para que teñan unha alternativa habitacional. Os datos que se plantexan por parte da Xunta de Galicia son certamente lamentables, non? De 2009 ata agora hai unha reducción do 90% do orzamento no que se refire a políticas de vivenda activa que permitan acceder a unha vivenda digna ás persoas con dificultades. Os datos, por exemplo, dos parques de vivendas públicos para ser utilizados en casos de emerxencia habitacional como son estes tamén son francamente lamentables, non chegan a 1% do conxunto de vivendas e están, polo tanto, moi por baixo do que é o porcentaxe normal no conxunto da Unión Europea. Ademais destas cuestións, se está dando un novo fenómeno que non xa denunciamos no Pleno da Cámara, que ten que ver con que o que foi o despexo habitualmente por impago de hipoteca agora pasa a ser a segunda parte desta problemática porque o primeiro número, a cifra de despexos, ten que ver co impago de alugueres e a día de hoxe son moitas as persoas que son botadas nas súas casas por non poder pagar aluguer e o dato que sí que impresiona certamente é que casi o 90% das persoas que son despexadas das súas casas por non poder pagar aluguer pagan alugueres de menos de 350 euros. Que é o que estamos a decir? Pois que neste país hai unha boa parte das familias que non poden permitirse ni siquiera pagar un aluguer de 350 euros. Cos datos que de inversión en garantizar a vivenda que plantea a Xunta de Galicia do ano pasado, podríamos falar que esas 7.000 supostas familias atendidas pola Xunta de Galicia apenas podrían recibir pois, ao redor de 139 euros cada mes para atender a súa vivenda, o cual é francamente insuficiente e deixa claro que non hai unha política activa para garantizar o que debería de ser este dereito. Pero en Xaneiro tamén se viviu un novo modelo de desafiuzamento que indica a precariedade da nosa sociedade e a situación dramática que viven as familias. En Xaneiro deste ano, no Concello de Vigo xa foron desafiuzadas persoas
non da súa vivenda hipotecada, non da súa vivenda alugada, sino de cuartos alugados en vivendas compartidas. ¿Qué queremos decir con esto? Que en este país, con un 25% de personas en riesgo de exclusión social, existen familias, colectivos que comparten vivienda e incluso en esa situación de compartir una vivienda entre varias familias, entre varios colectivos, entre varias personas, son incapaces de atender o pago do cuarto y son desafiuzados de un cuarto de alugueiro. Eso es una realidad. Tenemos que recordar, además, que este Parlamento aprobó una ley por iniciativa del Partido Popular que elimina a posibilidad de cobrar a risga as persoas que compartan unha vivenda. Solamente un de todos que compartan a vivenda ou unha unidade familiar de todos que compartan a vivenda pode cobrar esa renta de inserción social de Galicia. Por tanto, estamos ante unha espiral de políticas que atacan dereitos fundamentais como é o directo a vivenda e que, por lo tanto, merecen, digamos que, un cambio moi evidente do que é a política de vivenda por parte da Administración. Nos tampouco queremos evitar denunciar o que foron as políticas anteriores e como, por exemplo, despois da Lei Rato que liberalizou o 100% do suelo deste país, os concellos se lle presentou esa norma que facilitaba que o 10% do aproveitamento urbanístico fose financiación para os concellos como un elemento de capitalización cando tivera que ser utilizado para que o 10% do aproveitamento urbanístico de cada proceso de creación de vivendas tivera dado lugar a que os concellos e a Administración Pública se quedase con un 10% de esas vivendas e hoxe poderíamos falar, polo tanto, de que no conxunto do país habría un 10% de vivendas públicas que darían lugar a que se atendesen o 100% das familias con esa necesidade. Por tanto, a pregunta é clara. ¿Cal é a opinión da Xunta de Galicia sobre a situación da vivenda neste país? ¿Cal é a opinión da Xunta de Galicia sobre eses datos de 7 desafiuzamentos diarios e que medidas ten pensado implementar a Xunta de Galicia para evitar que no futuro se sigan dando estes datos? Mais nada, moitas gracias. Gracias a vostedes, señor Fajardo. Lle contesta polo goberno.